Moitas grazas por virdes aquí. Hoxe escollemos Ourense para presentar en primeiro lugar unha crítica ao que hasta agora foi a política da Xunta de Galicia e do Estado con relación ao que eles denominan o debalo demográfico, que para nós é unha verdadeira implosión de país, e hoxe queremos formular desde Marea unha alternativa multinivel, tanto a nivel de competencias que teñen que ver co ámbito autonómico como competencias do ámbito estatal. Para esa presentación estamos aquí hoxe Paula Verao, deputada de Marea, que leva todos os temas que teñen que ver con benestar e desenvolvemento do Parlamento de Galicia por En Marea, e me acompaña tamén, como sabedes, Iván Olmos, que é o candidato de Marea ao Congreso dos Diputados. Comeza entón dando conta desta situación Paula Verao. Ben, bo día. Paula Verao. Paula Vázquez Verao. Bo día. O primeiro que temos analizado sobre a cuestión demográfica é que o propio plan demográfico que tiña a Xunta xa fracasou no seu case único obxectivo principal, que era acadar a media europea no número de fillos por muller, que fixaban en torno a un obxectivo de chegar a 1,59 polo menos, e a realidade é que seguimos en torno a 1,1 fillos por muller nos últimos datos. Houbo a creación por parte da Xunta dese observatorio demográfico no que nós participamos como En Marea, porque se convocou a sindicatos, a forzas políticas, a universidade, e parecenos un avance, pero non suficiente, porque a Xunta, a raíz destas reunións do observatorio, propoñía facer unha proposta de lei de impulso demográfico, presentala antes de final de ano 2018, aínda non a presentou, pero sí sabemos que a colgou sen dar información sequera ao Observatorio Demográfico no portal de transparencia da Xunta, no que xa non está, e nós o que propoñemos é que, ademais de levar ese proxecto de lei antes de ir ao Parlamento, que vai ao Observatorio Demográfico, que se abra un gran proceso de participación social, unha gran convención galega para que toda a cidadanía achegue propostas e reflexiones sobre esta cuestión estratégica para o país. Nós, dende logo, rexeitamos calquer tipo de política natalista, porque o que precisamos son contornos favorables para que as mulleres galegas teñamos cando, como e onde queiramos os fillos que queiramos ter, que desexemos ter. Non se trata de elevar as taxas de natalidade per se, senón de permitir que as mulleres galegas que nas enquisas que se realizan desexamos de media ter 2 fillos ou fillas, non nos quedemos en un por unha cuestión fundamentalmente de uns entornos que non propician poder ter a descendencia que queiras ter. Un elemento esencial pois é a precariedade laboral, por suposto. Dende 2008 hai unha gran caída do tramo demográfico que representa as persoas en idade fértil. Hai tamén unha gran caída de empregos e, polo tanto, a precariedade laboral é un elemento estructural que non permite ás familias planificar a súa vida e a súa vida reproductiva. Logo, hai 3 elementos que nos parecen esenciais e que son competencia da Xunta para favorecer estes contornos favorables, vaya a redundancia, para que as mulleres galegas poidamos ter os fillos que queiramos ter. Un deles é termos unha rede pública universal e gratuita de ensino de 0 a 3 anos. Nun país con tan baixa natalidade non é de recibo que haxa lista de agarda en escolas públicas. É posible facelo, a Xunta pode impulsalo. E todo isto combinado con un aumento dos permisos de paternidade e maternidade, aquí un inciso, o permiso que é máis urxente levar agora mesmo é o de maternidade, porque son extremadamente curtos para o que significa a atención dun neno ou dunha nena para unha muller que acaba de dar a luz. Nós, no Congreso, e isto adiantará o Iván Olmos, imos apostar porque xa inmediatamente se leven os permisos de maternidade. Lóxicamente tamén equiparar os de paternidade, os de maternidade, en un proceso gradual. Entón, o que teríamos, para nós, o que sería o escenario ideal, sería que durante ese primeiro ano se puideran ter medidas de conciliación de xeito que houbera permisos que chegaran ao noso horizonte sería un ano, e logo, ata os 3 anos, unha rede de ensino gratuita universal, porque consideramos que esa rede pública de ensino 0-3 debe estar integrada en educación, pois é unha etapa educativa fundamental. Logo, outro elemento esencial que tamén está impedindo ás familias planificar a súa vida é a alta taxa de persoas dependentes no noso país e a falta de recursos suficientes para atendelas a todas, non só as efectivamente valoradas como dependentes, senón as que tamén son, teñen certa dependencia sen estar valoradas, e hai un gran número de persoas coidadoras, de persoas dependentes,
sen estar dadas de alta na Seguridade Social, máis dende que se recortou o pago da Seguridade Social aos coidadores non profesionais e, polo tanto, un elemento esencial é desenvolver unha rede pública de servicios de atención a persoas dependentes, é algo que ten que facer a Xunta, por suposto tamén con que o Estado cumpra co financiamento da Lei de Dependencia. Dende os 2012 hai 190 millóns de euros que o Estado non transferiu á comunidade autónoma e iso significa menos persoas dependentes atendidas e menos postos de traballo, porque tamén sería un elemento esencial desenvolver un sistema de coidados que permitise traballos dignos. E, finalmente, a conciliación e a racionalización de horarios. Non se trata, conciliar non é que haxa unha escola infantil para levar o teu bebé 8 horas. Trátase de que teñas tempo para coidalo, por iso sinalábamos a necesidade de elevar os permisos. Trátase de que as empresas se lle exixa que teñan medidas de conciliación, e iso pode facelo a Xunta, por exemplo, a través da contratación pública. Eses 3 elementos parécenos que son responsabilidade da Xunta e que mellorarían a situación galega e que xeraría eses contornos favorables para que as mulleres poidamos ter os fillos que desexamos ter, porque, por suposto, o Partido Popular de Casado non representa as mulleres galegas cando está incidindo en que nos está recortando o dereito a ter o dereito a decidir sobre os nosos corpos. E, polo tanto, deixamos aí esas 3 medidas que son responsabilidade da Xunta, non as pode eludir. Días a todas e a todos. Eu vou-me centrar en primeiro lugar en destacar algúns dos datos demográficos máis importantes da nosa provincia, da provincia de Ourense. Xa comentábamos tamén outro día na presentación da candidatura para as eleccións xerais de En Marea por Ourense. Na nosa provincia vemos como non solamente perdemos poboación a un ritmo extraordinario, senón que, ademais, esa perda de poboación é todavía maior cando falamos da xente moza. Dende o ano 2000, a provincia de Ourense perdeu 29.000 habitantes entre os 20 e os 39 anos. E se falamos dos menores de 14 anos, falamos dunha perda de 6.000 habitantes tamén na provincia. Por lo tanto, estamos vendo como non solamente se perde poboación, sino que, ademais, estamos cunha pirámide demográfica completamente invertida que tamén está afectando a todos os elementos sociais da provincia de Ourense. Vemos como tamén somos a provincia cos soldos máis baixos de Galicia e, ademais, unha das provincias de todo o Estado onde máis se percibe, se nota a precariedade. Unha de cada 3 mulleres na provincia de Ourense traballa con soldos precarios. Estamos falando tamén de que somos líderes galegos en soldos en salarios precarios, porque duplicamos a media de Galicia e, ademais, lideramos tamén a lista de menores de 30 anos con salarios precarios con un 37%. Son datos absolutamente monstruosos, non? E, polo tanto, tamén, aparte de todo o que comentaba a compañera Paula, cando teñamos representación no Congreso dos Deputados, pois o meu traballo e o meu deber tamén vai ser exixir dende as institucións do Estado, dende Madrid, que tamén se poñan medidas para loitar contra esta situación. Unha dos primeiros elementos que vamos a levar para loitar contra esa precariedade laboral da que falaba e que afecta tan significativamente a provincia de Ourense é a petición, neste caso o Goberno Central, das competencias plenas en materia de inspección laboral para a Comunidade Autónoma de Galicia. Desta maneira, nós poderemos controlar dende aquí todos os elementos que teñen que ver coa temporalidade, poderemos establecer mecanismos para loitar contra a precariedade e, desta maneira, considero que sí podemos comezar a solucionar o tema da precariedade para mellorar a calidade de vida dentro da provincia de Ourense e en todo o país. En segundo lugar, por suposto, isto tamén pasa, desde unha perspectiva transversal, por apoiar cambios legislativos no Estado. E cando falo de cambios legislativos, falo, en primeiro lugar, da derogación das 2 reformas laborais, algo que levamos pedindo dende En Marea moitísimo tempo e que, ademais, vemos como tamén é un incumplimento do propio Partido Socialista nestes últimos meses que estivo no goberno. Tamén, por suposto, avanzar nunha proposta de modelo de financiamento autonómico que tamén axude a consolidar os recursos para a Comunidade Autónoma de Galicia e que nos dea tamén poder fiscal para recuperar o nivel de ingresos e de gastos previos aos recortes derivados das políticas de austeridade do Partido Popular e do Partido Socialista. E a compañera Paula comentaba a necesidade desa universalización do ensino de 0 a 3 anos. Por suposto, tamén levaremos ao Congreso, cando se debatan os próximos orzamentos xerais do Estado, máis financiamento para planificar esa universalización do ensino de 0 a 3 anos que tan importante é tamén para o noso país. En definitiva, a loita contra a despoboación e tamén contra o envellecemento é unha cuestión que debe ser tratada de maneira completamente transversal e, neste sentido, creemos que as institucións do Estado e o Goberno de España teñen moito que dicir desde a perspectiva legislativa, pero consideramos que, ao fin e ao cabo, o obxectivo é aumentar tamén, neste caso, o gasto social. E para que? Para que se poidan dar as condicións suficientes para que os servizos
servizos públicos de proximidade tamén poidan chegar a todos os fogares do rural da provincia de Ourense e tamén para que esa sanidade e esa educación pública poidan garantir que a calidade de vida nesta provincia poida ser mellor e que dese xeito as mulleres que queiran ter descendencia en Galicia e na provincia de Ourense non deixen de facelo porque as condicións de vida e a calidade de vida que se dá neste territorio non garanten que esa vida para os seus fillos poida ser suficientemente digna. En ese sentido, nos estamos comprometidos con iso e levaremos ao Congreso dos Deputados todas estas demandas para garantir tamén que as que se van a pedir á Xunta de Galicia teñan tamén o financiamento adecuado. Moitísimas gracias. Hai un tópico moitas veces recordado da España vacía. E onte había unha manifestación en Madrid onde foron moitos galegos e galegas tamén, onde se recordaba que a Galicia interior non estaba vaciada, vaciárona. E vaciárona determinadas políticas que foron completamente erradas e foron completamente contrarias ao que vivir con calidade de vida do século XXI. Esta é unha circunstancia esencial. Igualmente, non se fixeron políticas, estanse a non desenvolver políticas que fomenten a conciliación e a capacidade o desexo, como explicaba antes Paula, das nais e dos pais de poder exercer realmente a súa maternidade, a súa paternidade, porque entenden que non se dan as condicións para facelo. É dicir, non hai expectativas de futuro e ao non haber expectativas de futuro non se creen e non se crean as condicións para poder ter lugar unha paternidade e unha maternidade responsables. Desde Marea queremos acabar con todo isto, queremos participar da gobernabilidade do Estado para poder levar a cabo reformas estruturais, tanto do ámbito legal como do ámbito gubernativo, que revertan estas políticas que deron lugar a esa implosión de natalidade no noso país e singularmente no interior de Galicia, creando novas oportunidades. Todas as medidas que foron aquí enunciadas pódense condensar en tres ideas clave. En primeiro lugar, a necesidade de traballo digno e estable para as mulleres. E decimos singularmente para as mulleres porque son as que sofren a maior precariedade o menor salario polo traballo que realizan, ese 29% de brecha salarial, e unha maior penalización despois da maternidade a hora de reincorporarse ao mercado de traballo. Por lo tanto, a primeira das ideas forza de Marea, estabilidade e dignidade salarial no traballo das mulleres. En segundo lugar, tempo de crianza. Capacidade de pasar tempo cos nenos e cas nenas, algo dirixido ás mais, pero tamén e sobre todo aos pais, porque non existe a cultura todavía e non se facilita institucionalmente a cultura de que os pais pasen máis tempo cos seus fillos e, polo tanto, é necesario que as políticas de conciliación incidan moi especialmente sobre o tempo que os homes dedican ao cuidado dos seus fillos e fillas. E, en terceiro lugar, a existencia de recursos suficientes para esa conciliación e para que, singularmente no tramo de 0 a 3 anos, que ainda non está universalizado en canto ao acceso non solamente educativo, senón de tempo de libranza e de traballo, seña posible o seu acceso mediante un sistema social adecuado. Por lo tanto, esas tres ideas de estabilidade laboral, tempo de crianza e posibilidade de conciliación, recursos suficientes para a conciliación. Como se fai isto? Miren, a media do gasto en investimento social na Unión Europea está no 32% dos orzamentos, o 32%. As funcións de gasto social na media dos orzamentos dos países europeos que inciden en políticas que fomentan a natalidade e que fomentan, polo tanto, a corresponsabilidade, que é a forma na que se exerce a natalidade nos países democráticos, non obligando a naide a ter fillos, sino creando as condicións para que quen así o desexe poda materializalo, na Unión Europea está no 32%. Saben en canto está neste momento no Estado? No 25%. E aínda Galicia está por debaixo deste 25%, 2 puntos. Ben, cal é a proposta de Marea? A proposta de Marea nos vindeiros orzamentos xerais do Estado é elevar a función de gasto público en todas aquelas variables que inciden sobre esta corresponsabilidade nestes tres factores que acabamos de mencionar, desde o 25% da media estatal hasta o 32% da media europea. Isto que significa? Que haberá que dedicar máis recursos, en primeiro lugar, para garantizar a estabilidade laboral, para empezar por lei tamén acabando coa brecha salarial, pero tamén derrogando unhas reformas laborais que neste momento están impedindo eso. En segundo lugar,
como comentei, estimulando mediante novas medidas de conciliación tempo suficiente para que os pais tamén podan dedicarse á crianza dos fillos e, en terceiro lugar, mediante unha rede social de recursos disponibles para que, sobre todo, na primeira infancia, os nenos e nenas teñan unha rede de asistencia que complemente os cuidados familiares. Isto significa elevar, por lo tanto, ese gasto social do 25 ao 32%, esa é a proposta de En Marea, esas son as recomendacións, por outra parte, que se fai desde a OCDE para que realmente existan políticas que realmente señan eficaces. Non lles vou falar xa do norte de Europa, que sempre son os países que poñemos de referencia e no que as funcións de gasto social chegan hasta o 41% ou hasta o 46% en algúns países, como era o caso de Alemanha ou de Finlandia. Ben, sen ir a eses países, a media europea está no 32% e, polo tanto, a nosa proposta é esta, elevar do 25% ao 32% o gasto social nestas tres funcións que acabo de comentar. Nos pensamos que é posible, e además de ser posible, que é desexable. Por lo tanto, máis alá de ideas ou ocurrencias que poden ter algúns agora en campaña electoral, para nós, e isto é unha función xa enumerada e enunciada por En Marea fai un ano, e que agora recoñemos nunha proposición non de lei que levaremos ao Parlamento no próximo pleno, e que ademais recollemos como proposta para levar ao Congreso dos Diputados, son medidas de carácter estructural, que aparte non poden ser simplemente flor dun día ou orzamentos dun ano, sino que teñen que ser estructurais e sostidas no tempo. Non hai dereitos sociais sin orzamentos sociais. Non hai políticas de corresponsabilidade, políticas de conciliación, políticas de estabilidade, sin uns orzamentos que señan coherentes con esas políticas. Por lo tanto, nos decímolo moi claramente, estas son as medidas, pero tamén estas son as contas, porque se temos medidas sin contas, non salen os números, e, por lo tanto, desde Marea estamos comprometidos realmente con este tema. Dixémolo a parte xa tamén, cando foi dos orzamentos de 2019 desde a dirección de Marea, as boas palabras sin acompañar de orzamentos non valen para nada. E, polo tanto, se iso non é así, En Marea non apoiará no seu momento uns orzamentos que non señan sociais e que non fomenten realmente a corresponsabilidade que poda dar lugar a que despois libremente os pais e nais que o desexen podan exercer a súa paternidade e a súa maternidade responsablemente.